O delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, presentou esta mañá en Ribeira varios dos programas de emprego que porá en marcha este verán a Consellería de Economía e que posibilitará a creación duns 116 postos de traballo na comarca do Barbanza. Será a través dos programas Aprol Rural e os referidos ás axudas para a contratación de perceptores da Risga e tamén os socorristas, aos que a Xunta destinará uns 600.000 euros. Con eles, o Goberno autonómico pretende dar cobertura aos concellos para que estes poidan prestar servizos de forma máis eficaz e ao mesmo tempo apostar por un sistema de colaboración coas entidades locais encargadas da selección deste persoal. Unha mostra máis de que a Xunta está facendo un esforzo importante para crear emprego nesta provincia. Como decía, 600.000 euros e 116 traballadores en toda en esta comarca e sobre todo o que buscamos é a colaboración cos concellos, a axudar a xerar un aforro nas facendas locais, colaborar cos concellos, porque os concellos son os que mellor coñecen as necesidades tamén deste colectivo, adaptando os postos de traballo ás necesidades destes colectivos e tamén favorecendo a creación de emprego nos concellos. Eu dende Ribeira lle teño que dar o agradecemento por esas iniciativas que nos permiten tanto os beneficiarios do Risga como que son os socorristas, como que é o Aprol Rural, en este caso que 21 ribeirenses podan achegarse a un emprego, non? E moitos deles en casos de situacións precarias e necesitadas, non?